Opa, xenteña da boa! Como andamos hoxe? Dimos a volta ao mundo. Unha boa volta ao mundo. Vimos de Xapón. Sí? Fui unha chalana, collí un cayuco, encendín o britis, cheguei hasta... Mirade, hai unha cousa que sí que está... Bueno, non é que este de moda, é que sempre estuvo. Últimamente, dos últimos anos por aquí, a todos nos mola, non? Facer na casa o sushi. Sí? Sushi en jalejo, nada de SH, non? O KX. Aí mallamos, Vale, pois imos aprender un pouquiño a facelo. Cuidado cos puristas. Isto non é o sushi auténtico, isto é o sushi que fai Xoan Quemeixeiras na súa casa cos seus cativos, a súa compañeira e demais. A que pon de pincho, pois en vez de facer uns canapés e estas historias, pois collemos un alganori, collemos un pouquiño arroz, collemos uns encurtidos que teñamos por casa, unhas verduriñas, e solucionamos a merenda. Para facer sushi auténtico hai que ser un auténtico profesional. Eu non o son. Digo porque hai que aprender. Durante moitos anos hai unhas técnicas por aí. Que pasa? Aquí sí que é certo que en Galiza xa temos algún que outro que o malla. Que o malla. Bueno, mira unha cousa. Como non imos a traballar con un pescado en cru, sobre todo porque quero que aprendades o xeito, non? Para quitarvos o medo. Simplemente decir, oi, pero como se fai? Imos a mercalo, non sei que. Que non é tan complicado. Entón, aquí imos a simplificalo dun xeito brutal. A máis mínima expresión, non? É para que vos animedes, para que vexades que non é tan complicado. Casi que non hai nin que cociñar, non hai que encender o lume. Imos a ferver un pouquiño esta cenoria, pero incluso, pois, é o único que imos a ferver, é máis o arroz, que o arroz sí hai que facelo. E despois, o que fago eu na casa, cando non temos ese peixe, pasar por o proceso de congelación, anisakis e toda esta historia, o que fago é coller os afumados. Entón, un que non pode faltar na casa, que non pode faltar porque, bueno, na casa, eu penso que ningunha casa, porque aquí teño aquí os periquitos meus e tal, non sabes? Que están aquí por detrás dicíndome, con salmón, con salmón. Un salmón afumado aí quedas mallao. Así que por iso vamos a coller un anaco de salmón, que pode ser outra cousa, pois, por exemplo, en afumados, pois, o que queirades. Eu teño tirado das anchoas, incluso. Teño tirado do bagallao afumado. Teño tirado dos arenques afumados. Bueno, o que vexades. Eu estou dando así unha idea. Hoxe, o salmón. E precisamos o salmón. Precisamos a alguén que teña embarcación que colle vaya para a Noruega, non? Porque salmón habrá en Noruega. Bueno, os ríos galegos tamén, Xa hubo épocas tamén onde tuveron o salmón, pero ainda hai, Ainda hai. A ver como nos sorprende o gran Rafa Durán, a ver por onde anda. Rafiña, onde andas, compañeiro? Non sei de joeo, aí está. Hola, Xoan, que amigo. Que pasa? Escapóuseme. Estou aquí nas frías augas de Noruega. Bueno, estou na ría de Vigo, nas augas de Vigo, que tamén son moi frías. Convertíndome nun oso brisflin, un oso, porque sabes que os osos comen salmón. E se ti queres salmón, eu vou onde está o mellor salmón de Galicia, do mundo, que está en Galicia tamén. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E que non fai falla irse ata Noruega. En Vigo, en Galicia, temos produto de primeira, de calidade. E, por suposto, salmón. Salmón afumado, que era o noso chef. Como estás, Tais? Que tal? Boas. Temos salmón aquí de todas as maneiras. Tedes afumado, pero hai outros elaborados, non? Efectivamente. Nos inicios solo traballábamos as planchas de kilo, de afumado, pero a medida que fomos evolucionando, hemos incorporado diferentes formatos. Temos o de 200 e o de 100, que funcionan moi ben para tendas e supermercados ecolóxicos. E hemos incorporado tamén as porcións, que son estas de aquí, e os filetes. De forma máis inminente, acabamos de incorporar as porcións de afumado en quente, que personalmente podo decir que son unha delicia. Afumado en quente? Afumado en quente. Isto fais así, volta e volta, e listo? Ou mesmo tal cual está nunha ensalada. De onde ven este salmón? Este é salmón noruego.
De Noruega. Sí, procede de... É unha cousa moi importante que hai que resaltar de diferencia hacia outro tipo de salmóns, que é un salmón que no seu orixen son granxas sostibles, que os salmóns non son tratados, nin con hormonas, nin con antibióticos, e que son totalmente naturais, vale? Que é unha cousa moi importante, sobre todo nos tempos nos que corren, que cada día nos intentamos cuidar máis, pois é unha cousa a resaltar, non? Que é un produto excepcional con ese añadido de que é un produto totalmente natural. E que, por desgracia, é tan escaso, non? Que pasa habitualmente en outros produtos. Pero nós, no Está Che Bo, sempre imos onde está o mellor, e onde isto se repite. Entón, temos todo isto, Xoan que pediunos salmón afumado, témolo este de aquí, non? Esa é a plancha de afumado, sí. E despois tiñamos este afumado en quente. Ese que é afumado en quente, e o que che decía, para tendas eco, temos en formato de 100 e de 200 gramos. Xoanqui, nós imos mandarche un pouco de todo, dabo a conta del, a ver que receita nos fai con este salmón afumado, que ten que ser de primeira. Vai ser excepcional seguramente o resultado. E nós estaremos atentos. Graciña estáis. A vos. E a ver que faz, a ver que faz. Grazas, amigos. Viquiño. Bueno, ten tantas formas, é tan socorrido, tan extremadamente socorrido. Mira, unha cousa que facemos tamén na casa moito é en masa follada. Coller a base de masa, despois poñer unha ceboliña por riba, poñer unha pouca de nata. Eso encárgase Marga, a miña compañera, sempre o fai ela, pero os cativos lles volve locos. E despois, a masa follada tamén por riba, pechamos e o forno. Non ten nada máis. Bueno, é unha locura. Unha erva que lle vai moi ben é o fiuncho. Unhas erviñas de fiuncho por riba, con aceite de oliva por riba, eso é fantástico. Bueno, pois aquí o temos. Nada, unha tapiña. Unha barra de pan, aproximadamente. Bocata Está Che Bo. Bueno, imos aló. Vinde comigo que imos para a pía. Imos aló. Unha cousa das características do sushi é lavar o arroz. O sushi significa arroz avinagrado. Non quere decir peixe crudo ou cousas desas. Podes facer un sushi con un grego. Así, sen máis. Polo tanto, o proceso máis importante, de todo, máis que elaborar as formas e demais, é o proceso de cocer o arroz. Para a cocción do arroz, o primeiro que temos que facer é quitar o almidón completamente. E para iso precisa entre 5, 7, 8, 9 lavados, con moito cuidadiño, con mimo, de non rompelo o grao. Sempre que se manteña así enteiriño, de non amasalo, de non tratalo dunha forma violenta, porque senón no quinto ou sexto lavado empeza a romper o gran, empeza a abrandar e convértese en pó. Aí descartamos, porque o único que imos a conseguir se chegamos a cocer nel é unha pasta, é como unha amalgama, non vai a valer. Aquí o interesante é que quede co mínimo de almidón posible, pero despois de cocido quede o grao enteiro. Nos preguntamos por que despois queda así como empejañento e demais. Bueno, pois eso ven despois. Imos por partes, como diría Jack. Para lavar o arroz usamos ou un chino, como isto, un coador chinés. Usamos isto tamén, un cunco. Sempre 7 veces. Ben, mirade para aquí. Este é o primeiro lavado, non? No primeiro lavado, con cuidadiño, remexemos así e vemos como toda esta parte, como toda a auga convertese en unha especie de leite que é branco. Bueno, pois así temos que facer continuamente hasta que nos salga completamente transparente. A veces conseguímonos facer en 5 cambios de auga e outras veces hai que botarlle 7. Bueno, pois esta é unha das partes máis importantes de facer o sushi. Quitarlle todo o almidón. Vedes a auga como está agora? Vedes? Bueno, pois entón voltamos outra vez. Outra auga máis. Escoamos. Fora. E outra auga. Eu xo teño feito. Porque se non aquí se entretidos con vos, é o mesmo proceso, non? Pero para que vexades, vou non facer outra vez para que vexades que efectivamente, inda queda almidón aquí, parar e tomar. Vedes? Volva a estar outra vez branquiña. Bueno, pois hasta que salga transparente, vale? Unha vez que teñamos o arroz ben lavadiño, vine comigo. Poñemos a cocer
Cocer non vou explicar. Auga é unha parte de arroz por 1,5 de auga. Aquí non hai evaporación, porque cócese tapado durante 12 minutos. 12 minutos, 1,5 de auga, non ten nada. Botades aquí o arroz, lavadiño, colledes a mesma medida de auga, 1,5. No momento que comeza a ferver, tapamos 12 minutos e listo. Esa parte e media é o que precisa o arroz para coller e absorberse, non? Absorber a auga. Auga, sen máis, sen sal, nada máis. Unha vez que o temos, que agora como o teño eu, unha vez que o temos cocido, que non é outra cousa que cocer arroz, non é outra cousa, o resultado é este, non? Temos un arroz co grao enteiro, como podedes ver, está completamente enteiro, pero brandiño, completamente feito. Esmaja, se vedes. Está moi feitiño, moi rico. Bueno, pois agora é cando ímos a meter o pejamento, vale? Para que nos entendamos todos. 5 culleradas de vinagre de arroz. 3, no meu caso 2, é que a min gústame como non me fai falta tanto azúcar. Eu, cada un que faja, se queredes ir por libro, e de por libro. Aquí estamos, está chevo, aquí eu fago o meu arroz. E unha de sal. Hai quen lle bote incluso 6, algún máis de azúcar, 2 de sal. A min con isto para a proporción é suficiente. Tamén a proporción de arroz con respecto a isto chamase é un 5% tamén. 5 de arroz por unha desto, con respecto ao peso. Por aí vai o conto. Non vos compliquedes, non, de verdad. A primeira vez que o facedes, a segunda, vai vos salir ben, con tal de que teñades, de que ollades o punto o arroz, non vos preocupedes polo resto, porque todos o fixemos por primeira vez. Eu tamén, pero o primeiro rolo tiñades que ver o que eso da aí. Era un chourizo, non era un rolo ni nada. Que pasa? Pasa algo? Non pasa nada. Vale, mirade, o que é moi interesante, vamos a quencer, é quencer un pouquiño, solamente un pouquiño o vinagre. Imos ao microondas, por qué? Porque se disolve máis, non ten máis xeito, se disolve moito mellor tanto o azucre como o sal. Entón aquí lle damos 30 segundos escasos, solamente temperar un pouquiño. Para esta cantidad, eu creo que debía xa está quentiño. Xa está quentiño. Vale. Outra cousiña, o arroz sempre tapado cun trapo húmido e nunca na neveira. Facede a cantidad de arroz que ides a usar, non reservedes o arroz. E outra cousa tamén importante, ten que ser redondo. Hai un arroz que xa é especial, non? Para facer sushi, pero non vos compliquedes tampouco. O que teñades na casa, eso sí, que sexa ou redondo ou bomba. Azucre e sal. E mesturamos. Ben, hai outra cousa, porque teño aquí o alga. O alga, simplemente, o arroz que fixen foi cocelo e botelle 2 anacos de alga kombu. Esta é a alga kombu que está hidratada durante 20 minutos, esta é a alga kombu que está seca como atopamos normalmente nos supermercados. Foi hidratala, entón o arroz para que darlle un toque máis a peixe, a mar, a iodo, cocino con un pouco de alga. Se non tedes, tampouco. Pero a medida que vayas avanzando e que vayas facendo máis veces o sushi, ides comprobar que non é nada complicado e ides a facer estes guiños. E estes guiños, pois, cambia dun xeito, cambia a outro, sobre todo no padal. Bueno, vedes? Salud! A ver que empezou iso ahora. Importante tamén, usar madeira. Vedes, este non é o recipiente ideal. O recipiente ideal sería un recipiente así como este, amplio, donde o arroz respire ben e donde podamos enfrialo cun abanico. O botarlle, lle botamos así a poucos o arroz con sal e o que facemos é movelo así para que vaya meténdose o vinagre por dentro do arroz. Por que madeira? Pois ve, a madeira é porque absorbe. Incluso non é interesante madeira barnizada, interesa que este un pouco porosa. Por que? Porque así non facemos charco aquí abaixo.
Se usamos metal, que di que está prohibidísimo, non? Para o ref, olvidaros. Se non tedes madeira, plástico. Pero mellor, madeira. Que fai a madeira? Eu xa lle teño dado moita caña. Entón, teño por aquí algunha veta. Non fajo tanto vinagre como para se escape por aquí. Pero é interesante porque absorbe ese exceso de vinagre, de acordo? Veña, este último que queda. Aí está. Listo. Xa o teño refriado, agora os japoneses o que fan é a refriar o arroz co abanico, mentre están botando isto e tal, e toda a historia. Pero, repito, estou vos a animar, non quero que vos compliquedes a vida con todas estas historias que vos poden contar e que hai que facer un experto, que sí, para facer o arroz, estar nunha competición, sí, hai que ser un experto. Para facelo na casa e quitarnos o gusanillo e tal, de comer sushi, e entreternos e pasarnos ben cos cativos e ca familia, non fai falta iso. Relaxarvos, que se o fajo eu fai calqueira. Bueno, pois listo, xa o temos. Outra cousa importante é ter o coitelo, pero bueno, isto ven despois. Ben, non tedes a esterilla esta que se usa para facelo, non? Vale, pois chéganos con un mantel destos que atopamos cantidad de veces por aí, por onde venden as cousiñas e demais, chéganos para facelo. Moi ben, unha cousa que nos queda só é vou cocer a cenoria. É un dos recheos. Estou poñendo un exemplo dos recheos que podemos facer, porque é que casi con que se vos pase pola cabeza. Eu teño feito, xa vos digo, con grelo teño feito moitísimas veces. Vale, mirade, poñemos a ferver. Isto máis ben é escaldar máis que ferver, que queremos que quite ese crocante, simplemente que o dente entre ben unha cenoria. Aí vai, número 9. E agora, a forma de corte das verduras, do salmón e demais. Ora vos digo, vos fago a explicación ca cenoria e despois co resto das verduras tamén fago exactamente igual. Ven para aquí. Aquí teño outro trapo húmido, despois tamén o vedes para que é. Bastóns. Bastonciños feitos. Da igual tamén que nos queden dun xeito irregular, non pasa nada. Imos a cocelos así. Despois, se queremos cortar, pois cortamos. Metemos aquí na auga e cocemos. Bueno, vou pelar a outra cenoria, vou ferver esta cenoria durante, eu que sei, aproximadamente 5 minutos. Chega e vémonos outra vez. Para min son os 5 minutos, para vosotros xa vedes o que é, non? O chisco do ollo. Agora. Bueno, pois xa temos o arroz cocidiño e agora mirade. O único que fixen, nada, foi cortar en anacos, xa vedes en bastóns o que facemos aquí todos os días. Eso que xa teníamos cocido de antes e tal, bueno, que bichedes que puxemos, e o salmón, que xa ven así en liscos, preparino así un pouquiño, o aguacate que o teño aquí, o teño listo. Aquí o que fixen foi recortar unha pouca de nori. Esta é para o gunkan, que chamase gunkan. Bueno, xa veredes, non fai falta tampouco para aprender a facelo. Imos a facer o clásico, vale? Que é o maqui. A alga ten unha parte que é brillante e outra parte que é un pouquiño máis opaca. Vale, traballamos por a opaca. E despois o sentido de febra. Ten unha que así vedes, non sei se o vedes, pero vese a febra que é para este lado. Pois é o xeito de que imos a traballar con el, vale? Sen máis. Bueno, mirade. Collemos a esterilla. Poñemos no sentido para enroscar a febra para lá, non íbamos a sentir en contra a febra, non? E agora, o que sí temos sempre, por suposto, as más impolutas, non limpas, e mollamos un pouquiño. Sempre a man tamén, non estamos mollando, estamos humidecindo as más. E aquí descubrimos, sempre temos tapadiño arroz con un trapo que este húmido. Collemos así a presa de arroz e a partir de aquí apoyamos e collemos con moita paciencia. Imos asentando o arroz. Non pode quedar moito máis aló dun centímetro, vale? Imos asentando o arroz, imos facendo sin que chegue de todo ás beiriñas. Ben, e ben, aí,
pouquiño a pouco. Auga sempre aí, e co coitelo xa veredes por que o coitelo, porque o coitelo, cando cortemos, vanse quedar todo apelmazado o arroz, e despois, no seguinte, pode romper a alga. Entón, sí que ten que estar o fío do coitelo, e máis a folla, completamente impoluta. Limpiña, sin ningún resto. Vale, témolo, vale? Imos así, pouquiño a pouco, e o auga facemos así, e listo. Bien, para que peje, é moi doado. Cun gran de arroz, o facemos. Imos a levar isto para aquí, para a esquiniña. Isto hai unhas cerillas que son especiais. Se collo esta é porque a que teño na casa, que é un salvamanteles. O sea, non vos compliquedes a vida, por favor. Ben, o recheo do arroz. Neste caso, eu teño aquí unhos recortes de salmón que van a ir para adentro. Vedes? E imos poñendo todo o longo. Aí. Aí. E aí. Agora, pepino, quedalle moi, moi ben. Así, dúas tiriñas. Cenoria. Ben. Aquí cortamos a medida e fora. E agora, imos a pegar por aquí, verdad? Bueno, pois collemos o grano de arroz. Vedes, o teño aquí no dedo. E o que facemos? Pasámoslo por aquí. E vai quedar perfectamente pegado. Somente con iso. Agora, é o misterio. Non ten ningún. O único que temos que facer é acompañar. Nada máis. Darlle así, vedes? Facemos así cos dediños e que non nos quede a esterilla aí debaixo. O único que temos que facer é enrolalo, nada máis. Cas maus, imos presionando. E tacto, non ten nada. Seguimos dando a roda. Seguimos. Un pouquiño máis. Un pouquiño máis. E aí temos un maqui. Vale, non ten nada. Quieto. Non quero o chan. Ben. Como cortalo? Humedecido. Non queremos que este mollado. Queremos que este húmido. Pola metade. E agora vedes por que teño aí a auga. Vedes o que queda aquí no coitelo? Bueno, pois isto, no seguinte corte, vai facer que free o coitelo. Por lo tanto, podemos romper. Non interesa. Volvemos a mollar no trapo limpo e aquí deixamos o do corte. Poñemos un ao lado de outro e volvemos a cortar. Deslizando pouquiño a pouco, con paciencia. Vale? Vedes que volva a quedar, verdad? Bueno, pois é o xeito. Humedecido e fora. Bueno, agora, este, por exemplo, é un bocado moi grande, non? Vamos a decir, o ideal é metelo un só na boca. Por lo tanto, tamén vai pola metade. Vale? Aí témolo. E agora vemos o que vemos a beiriña, mirade. Aquí xa temos dous, que imos a poñelos aquí. Esos son dous maquis. Ben, de aquí sacamos un pouquiño máis estreito. E estas beiriñas, si queredes, hasta a beiriña de arroz, hasta a beiriña de arroz. Pero, si non, aquí o que temos, levantamos, isto de aquí arriba, se temos unhas ovas de peixe, enchémolas as ovas de peixe. Que a min volvenme loco, estas oviñas. Que dá unha potencia a mar. Bueno, hai máis formas de facelo. Quieto. Isto vai para aquí, por exemplo. Bien. Aquí temos outro máis, mirade. En vez de cortalo así, imos a cortalo así, lixeiramente atravesado, vale? E temos outro xeito. Aí e aí. Estos solamente son maquis. Bueno, vos explico o que teño aquí tamén. Aquí teño xenxibre encurtido que metín, eso podes mercar, é un xenxibre que pasa uns cuantos días en vinagre e tal, encúrtese e queda moi suave, queda moi ben. Isto é wasabi, non é wasabi auténtico, o wasabi auténtico é moi complicado de conseguir, non? Podese conseguir a través de internet e demais. É unha pasta de wasabi, facemos así, é o que acompaña a cada un
dos anacos, o que queira, porque a outros se lles fai un pouquiño forte, non? É moi picante. Salsa de soia, que non falte. Veña, imos a por outro, vale? Aquí temos, a ver, imos a facer este. Deste sacamos un. Esta parte deixamos. Aí temos outro maqui, para aquí, por exemplo. Ben, con isto imos facer un nigiri. Humedecemos as mans. Humedecemos, non mollamos, vale? Collemos como unha pelotiña de arroz, vale? E pasamos a cunca da man. Unha vez que tengamos na cunca da man, con estes dous dedos presionamos, vedes? Así. O temos, damos media volta e así. Canto menos tempo este na man, mellor. Por iso vedes os xaponeses que fan pim pam, e xa o teñen aí. Unha vez que o temos aquí, poñémolo o arroz, collemos un anaquiño de salmón, metemos por riba, paciencia, non vos compliquedes, se vedes vídeos que anda o tipo aí, ben, aquí non estamos exhibiendo, estamos aprendendo a facer as cousas. Facemos o que lle chaman un cinturón, collemos por aquí, facemos así, e aquí temos o nigiri. Vale? Facemos outro. Veña, as maos húmidas, non molladas, vale? Aproximadamente unha pelotiña. Unha pelotiña, o que nos quepa na boca, cómodamente. Vale, sin ter que andar máis aí collendo que se nos rompa. Presionamos o tempo xusto para que non rompa, xa non precisa nada máis. Isto agora, collemos os palillos, levantamos e embocamos con el sin ningún problema. Pois ese é o xeito, ese non nos vai a dar. Queda para despois, queda para outro. Poñemos. Outra cousa que se fai tamén, neste caso nos nigiris, é botarlle un pouquiño de wasabi entre o arroz e o salmón. Vale? Bueno, quero decir que este salmón, cuidado con él, porque rico, rico de verdade. Animádevos a facer, eu non sei como explicaros dun xeito máis sinxelo, porque de verdade non o fai quen non quere. Outra cousa é o que nos din os grandes maestros, e cando vayamos a un restaurante e probemos o sushi auténtico e tal, aí vimos a flipar. Agora, que para casiña, para facer un xantar así para todos, con mercar así un pouquinho de salmón afumado, un pouquinho de arroz, e o que teñamos por casa, soluciona o noso problema. Vale, vai. Bueno, deixademe, vou facer un par deles máis e empratamos, pero o xeito, por aí vai. Máis cousiñas. Bueno, aquí teño un pouquiño de sésamo, sempre mola. Metemos algún, non a todos, algún. E a outros tamén podemos meter, por exemplo, unhas oviñas. E lo plantamos aquí. Esta, por exemplo, e empratamos aí enriba. Compañeiros, vémonos na esquina da mesa. No chisco dun ollo. Ata agora. Lavamos ben o arroz quitando o almidón. Cocemos unha parte de arroz con unha de media de auga durante 12 minutos, deixando repousar 5 minutos coa pota tapada. Facemos o sushi-su con 5 culleradas de vinagre, 2 de azucre e 1 de sal. Mesturamos ben e engadímolo ao arroz. Preparamos o salmón e as verduras, montamos o sushi e listo para comer. Bueno, pois xa vedes, non é tan complicado liar aí, Non é para complicarse a vida, pois para eso temos outras historias, pero facer o sushi, ou digamos, o sushi galego, o que facemos na casa. Sempre respetando os grandes, sempre os grandes maestros. Pero, olles, para quitármenos o aquel de comelo, sin salir da casa e tal, pois mira, a idea aí queda. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara, e ata outro momento.